En primeiro lugar, porque é necesario que se fagan públicas as listas de espera dos ERGAS, as estruturais e non estruturais, como se reclama, posto que este goberno finaliza o seu mandato incumplindo o tope legal de espera de 60 días para intervencións cirúrxicas que marca a Lei de Garantías Sanitarias que aprobou o Partido Popular en solitario e que ainda así incumple. Segundo os datos dos ERGAS, a lista de espera hospitalaria a decembro de 2015, a media de espera foi de 78,8 días, é dicir, 18,8 días máis do que marca a lei. O Hospital Povisa, como xa decía a vocera do BNG, adscrito á rede dos ERGAS, que atende a personal público, sigue castigando os seus pacientes con unha lista de espera maior que chega aos 139,4 días frente aos 78,8 da Sanidade Pública. A Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública denunciou que, mentre os ERGAS informa que os pacientes en lista de espera cirúrxica son 7.354, na realidade son 20.356, é dicir, tres veces máis do que os ERGAS recoñece. A pouco datos máis permite acceder aos ERGAS, polo que imos apoiar esta reclamación de publicación das listas de espera. Tamén nos puntos 2, que pide que se poñan en operativo todos os recursos dos ERGAS e non se deriven pacientes á sanidade privada, imos apoiala porque temos xa a experiencia e a protesta e a denuncia dos sindicatos que denuncian, por exemplo, nos ERGAS o peche de máis de 100 camas mentre se derivan pacientes aos hospitais privados de Fátima ou Hospital Domínguez. Personas e usuarias e persoal do Hospital da Costa tamén denunciaban o peche de máis de 30 camas no verán, o peche de quirófanos e a paralización da actividade mentre incrementaba a actividade na sanidade privada desviando pacientes da pública. Tamén no seu punto 3, que fala de recuperar as plazas totais do persoal dos ERGAS que foron eliminadas dentro 2009, en 2010 o Goberno do Estado decretou unha taxa de reposición do 10% que se mantivo ata ano 2015, cando pasou a ser do 50%. Neste período 2011-2015, según os datos publicados nos plans de ordenación de recursos humanos dos ERGAS, producíronse un total de 3.527 vacantes. Polo tanto, é urxente convocar esas plazas porque está deteriorando a calidade asistencial que se presta nos hospitais públicos. E as plazas convocadas en esta OPE, 800 plazas, evidentemente, son a terceira parte do que habería que convocar para volver a colocar a sanidade pública nos mesmos ratios de persoal que tiña no ano 2010. Pero ademais é unha OPE que non contempla a convocatoria de especialidades tan importantes, necesarias e escasas no noso país como pode ser a fisioterapia ou a psicoloxía clínica. Un sistema de contratación laboral en precario, día a día, por meses ou con outros vínculos laborais, pero en todo caso en condicións de absoluta precariedade. Traballadores precarizados dentro dos ERGAS e precarizados, externalizados en empresas privadas que precarizan o seu salario, as súas condicións laborais e a propia calidade do sistema sanitario. Tamén apoiaremos os puntos 4 e 5 para que non se penalice os pacientes que non queran acudir a un hospital privado para cumplir esa lei de garantías dos 60 días. Non ten ningún sentido que o paciente, a persoa enferma, teña que pagar o fallo do propio ERGAS de non ser quen de cumplir a lei. Entón, como o ERGAS incumple a lei, lle fai pagar ese incumplimento o paciente derivando obligatoriamente a sanidade privada ou, senón, é castigado directamente pasando o final da lista de espera. Unha auténtica decisión que, como pouco podemos decir, que é discriminatoria e que castiga os pacientes enfermos que non están dispostos a ir á sanidade privada porque creen e defenden a sanidade pública, o contrario do que fai o goberno galego, que no que cree e o que defende é a sanidade privada. Tamén que esos pacientes sean postos na lista de espera que lles, no posto que lles corresponde, e a constitución dos consellos de saúde fundamentais para a participación da sociedade, para a participación das asociacións veciñais, das organizacións empresariais
e sindicais. A sanidade é cousa de todos, toda a sociedade debe participar na súa mellora e, polo tanto, non entendemos que non se constituyan os consellos de saúde, sobre todo con un goberno que se encha a boca a falar de transparencia e bo goberno que publica leyes en este sentido, pero que despois vai incumple a hora de facilitar información non só a sociedade, sino tamén aos grupos parlamentares. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez, polo